Bueno, sabedes esta cousa que me din moitas veces de que non debía ir só ao monte? Vale, pois por exemplo, hoxe estou aquí esta é a ruta que eu nunca vos recomendaría facer soas, a non ser que sexades tan atrajoadas como a min, e incluso tampouco sós. Isto é o camiño. Isto non é o río, isto é o camiño. Claro, non se podía cruzar, pero eu quería cruzar. Aquela, pois, bueno, alguén puxo aí un esto e crucei por aí, bueno, eso. Tuve que desmontar o meu asunto para o selfie e sentindo vou seguir co cacharro na man. Costou un collón cruzar. Houve de que era o río, alo dos Muiños. Ai, por favor. E chego aquí e dixo, sí, vou dar eu volta polo carallo arriba.